Bueno, moi bons días. Vamos dar comezo á rolda de prensa na que as organizacións políticas, diversas organizacións políticas, sindicais e sociais deste país fan un chamamento a manifestarse no próximo Día da Patria, 25 de xullo, ás 12:30, desde a Alameda de Compostela con Causa Galiza. As organizacións que hoxe fan este chamamento son Adiante, Ateneo Proletario Galego, Central Unitaria de Traballadores, Espacio Irmandiño, Frente Popular Galega, Fronte Obreira Galega, Xareiros Galegos, Asamblea da Mocidade Independentista, Movemento pola Base, Partido Comunista do Pobo Galego, Colectivo Nacionalista de Marín, Redes Escarlata e Ceibar. En representación de todas estas organizacións vai intervir Tino Lago, militante da Frente Obreira Galega. Bo día a todos e todas, cidadáns e cidadás de Galiza. Vou proceder á lectura do manifesto. Abramos un novo ciclo político para a Galiza e para o pobo traballador galego. Os colectivos e organizacións sociais, sindicais e políticas que hoxe nos apresentamos nesta praza facemos parte activa do movimento soberanista e independentista do país. A diversidade das nosas trayectorias, ideoloxías e culturas políticas, así como a plena coincidencia nas reivindicacións básicas que exixe o presente momento histórico, son as premisas sobre as que queremos construir unha nova perspectiva da emancipación nacional e social para Galiza. Ás portas do Día da Patria 2011, unimos máis unha vez as nosas forzas de xeito sincero e fraternal, para empurrar colectivamente na dirección que necesitamos as clases populares deste país. Construir un novo escenario en que o soberanismo galego gañe referencialidade política, introducción social e liderado para condicionar a situación actual de Galiza e a súa evolución futura. Estamos aquí porque apostamos en construir un proceso de acumulación de forzas políticas sindicais e sociais nacionalistas. Un proceso que, no escenario actual de crise económica e crise do modelo de Estado, consideramos imprescindible. Queremos afirmar alto e claro a maioría social deste país que a vía estatutaria é definitivamente unha vía fracasada. Após 30 anos de vixencia do actual Estatuto de Autonomía, todos os indicadores socioeconómicos, ambientais, políticos e identitarios nos confirman que o tempo do Estatuto foi un tempo perdido para Galiza. Teimar en reabrir un novo ciclo estatutario como pretende o sector hexemónico do nacionalismo galego é insistir nun espazo sin saída e prorrogar a vixencia dun réxime autonómico corrupto e manifestamente inútil. Este fracaso do réxime autonómico deixouse en folla de rota válida á dirección do BNG e a quen acreditaron insenuamente no seu día que, dentro do actual cadro xurídico político, existían posibilidades de construir Galiza e defender os intereses do noso pobo. E esta situación de insuficiencia crónica do réxime autonómico para abordar os problemas deste país agrávase neste contexto de crise, cando o Estado deseña o esvaizamento competencial e financiero das administracións autonómicas. Multiplica as agresións sociolaborais, identitarias e ambientais e procede á máxima concentración do poder económico e financiero. É tempo, pois, de levantar con ilusión e con forza novas alternativas e novas perspectivas para Galiza. É tempo de demostrar altura de miras, xenerosidade e compromisos concretos para avanzar. Os homes e mulleres que aquí nos apresentamos, lonxe de tentacións derrotistas ou resignacións, comprometémonos a construir unha estratexia rupturista que faga frente con decisión e claridade a España e ao dominio do capital sobre o noso país. Esta estratexia rupturista é a que sintetizamos no pasado 18 de decembro no Acordo Democrático Nacional, un acordo que nos demos e que é a liña vermella que polariza aos nacionalistas galegos e galegas entre dúas estratexias. Por unha parte, a estratexia autonomista, a quen, cando Madrid anuncia a involución do actual modelo de Estado, aínda insisten na validez da vía estatutaria e reivindican a actualización o lifting do Estatuto de Autonomía e a vía pactista con o PSOE e o PP. A da histórica esquizofrenia entre o discurso e a praxe que enviou a millares de soberanistas honestos e honestas para as súas casas e, en fin, a da indefinición política e ideolóxica máis sangrante que se resume na conciliación con España e cos poderes económicos, mediáticos e policiais que a sustentan. Por outra, a estratexia soberanista, en construción, unha estratexia sustentada nunha constelación de partidos, organizacións sectoriais, colectivos sociais e millares de individualidades que apostan en construir o movimento sociopolítico que sitúe o pobo galego como único suxeito da soberanía. É a estratexia de quen asumimos na praxe cotiá que a ruptura co cadro constitucional español é condición imprescindible para un futuro de democracia e liberdade.
Desta banda da liña vermella situámonos nos soberanistas, independentistas, progresistas e auténticos demócratas que non recoñecemos máis legitimidade democrática que a emanada do pobo galego. O Estado español é un Estado en crise. Por unha parte, padece a crise dun modelo de acumulación de capital fundado sobre a corrupción e a especulación, que agora pretende facer pagar á clase traballadora e ás clases populares galegas con cortes de direitos sociais, reformas laborais e privatizacións. Por outra, a súa incapacidade para solucionar o seu problema territorial e abordar por vías democráticas as reivindicacións nacionais deste país, recoñecendo o noso direito á autodeterminación. E, por último, a grave crise social de legitimidade que arrastran a corrupta clase política española e galega, tan destacada nestes meses pasados. Frente a esa crise múltiple, nin os partidos españois nin as organizacións autonomistas do país nos ofrecen respostas reais. Só as clases traballadoras e populares galegas e as organizacións soberanistas estamos en condicións de impulsionar a profunda mudanza política e social que necesita este país. O reto é complexo, mas se trata dunha necesidade insalvable. No próximo Día da Patria, a Iniciativa Popular pola Autodeterminación Causa Galiza convoca a mobilización nacional por 5º ano consecutivo. Os asentes que asinamos o Acordo Democrático Nacional queremos facer un chamamento á sociedade galega para participar masiva e activamente nesta manifestación. Chamamos a manifestarse aos homes e mulleres que achan necesario abrir un novo tempo para Galiza. Chamamos a manifestarnos para dicir ao Estado español que aquí, neste pequeno país, existe un movimento sociopolítico en construción para conquistar a autodeterminación e a soberanía política e exercela sin límites, nen imposicións, en todos os ámbitos onde se xoga a nosa existencia como pobo. Tamén chamamos á mobilización do Día da Patria cunha mensaxe nítida para o pobo galego. Os poderes fácticos españois xa acordaron a súa estrategia para saíren da crisis que eles criaron. A súa alternativa é reducir aínda máis os cativos teitos competenciais autonómicos pactados na transición. A súa alternativa é liquidar dereitos e conquistas sociais, gañados despois de décadas de luitas operarias e populares. A súa alternativa é proceder á pauperización generalizada da sociedade galega, con máis desemprego, máis precariedade e máis emigración, de modo que se manteñan intactas as taxas de beneficio de banqueiros e empresarios. E, por último, a súa alternativa é consumar un proceso doma e castración do noso país, sempre inacabado. Teñémolo claro. E frente a esta claridade non sirve a resignación, nin a cobardía, nin as vellas receitas estatutarias que xogan con palabras que nada significan. Necesitamos falar máis que nunca antes, xenerosidade, determinación, intelixencia para dotar este país das novas ferramentas e as novas estrategias que precisa. Neste mosteiro, onde resistiron os últimos insursentes galeguistas de 1846, nós, 165 anos despois, como soberanistas galegas e galegos, como independentistas galegos e galegos, como auténticos demócratas deste país, proclamamos solemnemente que a loita polo noso recoñecemento como nación e a plena soberanía continúa e continuará ante os retos e as dificultades que presenta o escenario actual, con organismos como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central Europeo e a Unión Europea usurpando a independencia nacional de países como Grecia ou o veciño Portugal e aplicando programas de axuste contra os povos, declaramos que a nosa prioridade é a construir un Estado propio para defender o país e o pobo traballador galego. Queremos proclamar tamén aquí que cando existe quen se debate entre ser e non ser, entre unha aposta coherente de futuro e a comodidade do coñecido, que nós non estamos confusos, nen estamos resignadas nin resignados. Nós non temos sensación de derrota ou de esgotamento. O soberanismo, o independentismo, a esquerda nacionalista, que desde 1964 nen renuncia nen se vende, nin se aseonlla, está decidida a mantener en pé o proxecto histórico de construir no territorio da Galiza unha patria liberada. E vámolo facer, custe o que custe. Este é o noso compromiso colectivo. Por iso, no próximo Día da Patria, convocamos o pobo traballador galego, as clases populares da nación agredidas polo Estado e os capitalistas, a quen sufren unha longa historia contada noutra lingua, a vos mobilizardes en masa con Causa Galiza, ás 12:30 desde a Alameda de Compostela. Viva Galiza Ceibe! Viva Causa Galiza! De antes mortos que escravos! Pois, non? Damos por rematado o acto. Damos por rematado. Moitas gracias a todos e todas.